Os nenos de quinto vamos a presentar o libro da Pomba da Paz. A lúa grande e redonda como unha pelota de prata brillaba no alto do ceo. Esa noite facía tanta calor na selva que o mono Tom non era capaz de coller o sol. Farto de dar voltas na súa rama, baixou á lagoa a darse un baño. Vaya, Exclamou ao asomarse ás augas tranquilas. unha torta de nata, que rica, unha comer inteira eu soí. Nese momento pasaba por ali a elefanta Amaranta, disposta a encher a súa trompa de agua para darse unha refrescante ducha. Cando Amaranta viu ao mono Tom preparado para hincarlle o dente a unha enorme torta de nata que flotaba na metade da lagoa, púxose a barritar. Como te atreves, mono mamarracho? Berrou erguindo a trompa. Esa torta é para min. É por qué? Preguntou anoxado o mono Tom. A torta é miña porque a vi primeiro. Ah, non. Nin falar. É miña porque son a máis forte da selva. E se non estás de acordo, empregarei toda a miña forza contra ti e farei-te papilla. O mono Tom, atemorizado, decidiu voltar á súa rama. A elefanta Amaranta ia comezar a darse un gran atracón de torta de nata, cando acertou a pasar por ali o león Ramón. Oi, que sede teño. Dixo Ramón, Vou achegarme á lagoa para beber a súa auga fresquina. pero ao achegarse á beira viu a elefanta Amaranta a pique de poñerse como un croio. Como te atreves, elefante semiolo, a xantar unha torta sen o meu permiso? Esa torta é miña. Pero por qué? Atreveuse a preguntar a elefanta. Pois porque eu son o rei, e todo o que hai na selva pertence. E se te atreves a resistir, utilizarei o meu poder para expulsarte do meu reino. Impresionada polas reais palabras do león, a elefanta non se atreveu a decir nin mu e decidiu afastarse. O león, que se relamía de gusto, comezou a abrir as súas fauces para erguillir dun só bocado a enorme torta de nata. Nese preciso instante, saiu da auga a hipopótamo, que se estaba a dar o seu baño nocturno. Como te atreves, león presuntuoso? Esta torta é da miña propiedade. Pero por qué? Ruxiu o león. Eu son o rei da selva. Ti serás todo o rei da selva que queiras, pero nesta charca quen manda son eu. E se me roubas que está no meu territorio, non deixarei que volvas a chegar a lagoa para beber. O rei, que sabía que a auga era moi importante para poder vivir, pensou que o máis prudente era marcharse por onde viñera. A hipopótamo, dando un berrido arrepiante, meteuse na auga de novo para xantarse a torta de nata. Mas non puido facelo porque aínda os berros de protesta da pega paca que voaba arredor da lagoa. Como te atreves, hipopótamo insensata? Esa torta ten que ser miña. Pero, por qué? Preguntou a hipopótamo cun ataque de ímpetu. Porque son o animal máis rico destes contornos. E podo comprarlo todo por miña riqueza. A que non te podera resistir a cambiar a torta de nata por este puñado de pedras brillantes? Propuxo a pega paca, mostrando unha morea de rubíes, esmeraldas e diamantes. Ao ver tanta riqueza, a hipopótama acendéronse os ollos da cobiza. Sen perder ni un segundo, Pótama colleu as pedras preciosas e saiu correndo. Entre mentres, con tanta discusión e tanto ir e vir de animais, fixérase de día. A lúa marchárase a dormir e, no seu lugar, lucía un gran sol amarelo. Cando se lanzou a pega sobre a lagoa para darse un festín, deuse conta de que a torta desaparecera. Ti, hipopótamo, ven aquí agora mesmo. Seguro que fuches ti a que se lanzou a miña torta de nata. Ah, non, nin falar, eu non fun. Contestou indignada a hipopótama. Seguro que foi o león Ramón. Pero que dis? Eu nin siquiera probei. Defendeuse o león. Seguro que foi elefante amarelo. Como? Que eu comín a torta? Serás mentirán. Eu non como torta de nata desde que era pequena. Seguro que foi o mono Tom. Eu? Como iba a comela eu? Se levo unha morea de tempo subindo na miña rama escoitando os vosos berros. Seguro que foi a pega paca. E así, botándose a culpa e discutindo sen parar,
Pasáronse horas e horas ata que volveu a facerse de noite. Olladle, Berrou o monotón. a corza volve a estar no medio da lagoa. Ao vela, todos os animais abalanzáronse sobre ela, pero cando foron a mordela, só conseguiron darse un bo croque e encher as súas bocas de auga do lago. Que é isto? Vociferaron indignados os animais. A donde foi parar? Un riso alegre que tintineaba como unha campanilla chamou a atención dos animais. Era a pomba Maripaz, que o había visto todo desde o cero. Ría divertida Maripaz. Pero non acordades conta de que a torta de nata non é máis que algo se reflite na lagoa? Viu do chasco se levaron o monotón, a elefanta Amaranta, o león Ramón, a hipopótama Pótama e a pega Paca. Tanto tempo discutindo para isto. A pomba Maripaz deulle moita pena ver as súas caras de decepción. Vite comigo. Díxolles. Vamos combinar un pastel de chocolate. Conseguiré verme esta mañá. Pero, por qué? Preguntoulle o monotón. É o teu aniversario. Oh, non, non é o meu aniversario, ni o meu santo, ni nada disso. É que estou confundindo distintas cousas, disfrutas máis delas. Por iso, gostaría de compartir o meu pastel con vos. E a na lagoa, ollando o nube de prata, aquela pandilla de animais pasouno de maravilla, riendo e xantando o pastel de chocolate de Maripaz. Despois de moito comer, todos aprenderon neste encontro que compartir as cousas cos demais fai cosquillas por dentro.